Que tal? Como estades? Todos ben? Fermoso este auditorio, verdad? Ilusionante para todos os músicos e para todos os lucenses, eu penso. Que, bueno, xa o temos aquí. Estamos xa empezando a actuar pois moitas agrupacións van a empezar agora, vamos a empezar agrupacións locais a pasar por aquí e, bueno, despois tamén haberá todo tipo de interpretacións de artistas nacionais, internacionais. Bueno, quero agradecervos, porque incluso moitos repetides, que o programa este que estamos a facer volven os 80, que xa moitos, bueno, xa enchemos o Gustavo Freire o día 3 de xaneiro, era concerto, se os que estuvestes xa o vistes, un pouco máis informal, íbamos todos caracterizados, e agradecervos que volvemos a encher aquí o Auditorio Fuxan os Ventos. É tremendo orgullo para min e penso que para todos nós que sentir que nos seguides, que interesa os programas que propoñemos. Intentamos sempre ir cambiando, ir tocando distintos paus, digamos. Este programa parece que funcionou bastante ben, parece que foi interesante para o público desta cidade. Entón, vou empezar polos agradecementos, porque non vai a ser que me olvide, porque é de ben nacidos ser agradecidos. Bueno, primeiramente, sempre son os agradecementos habituais, vou empezar polos habituais, se iso máis adiante falamos de outra cousa, pero a Sociedade Filarmónica, que foi a impulsora deste proxecto desde o principio, desde hai 11 anos, o Obispado de Lugo, que nos te das súas instalacións, nos presta as súas instalacións para que poidamos facer os nosos ensaios, un trato sempre exquisito con nós, estamos super agradecidos. E, por suposto, o Concello de Lugo, a área de cultura, concretamente, porque temos unha relación moi, como se di, bueno, moi cercana, moi fluida. En principio, todos os proxectos que lles propoño, todas as ideas, todos os programas, algúns son máis ou menos pintorescos, eles sempre o escoitan e deciden apoialo. E tamén penso eu que é unha boa idea apoiar as agrupacións locais, non só a nós, en xeral. E penso que o están a facer, entón, pois, agradecérllelo. Unha vez
feito estos agradecementos que son, digamos, os que fan posible que sigamos tocando aquí en Lugo, vou presentar a seguinte peza. Estamos un concerto de música dos anos 80, os máis maiores do lugar como a min, sonalles todo isto que estaremos a tocar, algún por aquí que non nacera, que estes son uns pequerrechos, mitad deles, pero gústalles tamén. Penso que lles gusta. Vamos, protestar non protestan, o sea que, ben. A continuación vamos a facer unha peza, un arranxo que fixen eu, que tentei facer eu, de debuxos dos anos 80. Esta peza xurdiu un día, bueno, isto foi xurdindo como estas cousas, tomando un café nos descansos do ensaio, sempre estamos recordando, bueno, ou eu, ou entre Miguel, máis eu, recordando series de televisión nos anos 80, bueno, rollo un pouco así, facendo un remember, ¿no? Entonces Miguel sempre flipa comigo porque me acordo de eso, de series desa época, de dibuixos e tal. E díxome, bueno, tens que facer un arreglo de series dos anos, ou de dibuixos dos anos 80. Entón, pois, en fin, dicho e hecho, hai que obedecer. Fixen este arranxo, que espero que vos guste, e está dedicado a Miguel Díaz. E nada, que o disfrutedes. Divus de los 80.
A ver, bienvenidos a mi podcast. A ver, no, a ver, intentarei non dar moito o botar moito rollo. Pero sí que quería aproveitar a ocasión, sempre procuramos, bueno, nesto dos agradecementos, ir incluindo xente, porque todos nun concerto, se non faríamos un concerto de agradecementos sin música, ou tocando un acorde final e unha hora de agradecementos, non? Pero sí que me gustaría sinalar dúas personas que son moi especiais. Todos son especiais, pero estas personas son especialmente especiais porque, además, levan desde o principio no proxecto. Eles non saben quenes son, Non son, o sea, pode ser... Hai varios candidatos aí. Bueno, dúas personas que apoiaron o proxecto desde o principio, non só que apoiaron, sino que o dinamizan, o danlle de comer constantemente, a diario. Por iso tamén chegamos hasta aquí, espero que podamos seguir moitos anos máis. Un deles leva a parte, ou é un dos pilares que leva a parte das intendencias, papeleo, contratación, distintas labouras que se me fan moi complicadas a min, e que el sempre está cun sorriso preparado para atender as miñas preocupacións. E a outra persona, pois, leva o tema de as redes sociais, que tamén é un tema que non me acaba de gustar moito a min. Redes sociais, web, por exemplo, estas proxeccións, tema de publicidade, de promoción, que fixe un traballo espectacular xa no concerto da Ninovo e para este tamén. Entón, bueno, sin máis dilación, son dous grandes clarinetistas, dous grandes amigos, que son Santi Noriega e Marcos Castedo. E bueno, para ir rematando o concerto, ben, vamos a rematar o concerto con a peza Eloís. Espero que vos guste. E que tiña que decir? Que o vindeiro concerto que faremos non terá moito que ver con este. Faremos o vindeiro mes de febreiro, 22 de febreiro, no Círculo das Artes, un programa de música sinfónica. Tenemos un director, unha pasada de director invitado, Javier Viceiro, e esperamos vervos a todos ali. Bueno, a todos non, porque todos non colledes no círculo, pero os que se hai que facer máis pases, pois facemos máis pases. O 22 de febreiro. Ata entón, podedes seguirnos nas redes, pois o típico, en Facebook, en Instagram, tamén suscribiros a nosa canle de YouTube. Bueno, parezco un youtuber. Dade ya me gusta. Nada, na web tamén. Bueno, e nada máis, graciñas a todos por vir, espero que estedes disfrutando, que vos gustare este concerto. Eloís.
Moitísimas gracias, vexo que gusta, o dos dibus gusta, trae moitos recordos, papamos moitas horas de tele, eu o primeiro. Vale, nada, un pequeno agasallo, cando me propuxeron vir tocar aquí, nas datas de Nadal, dixen, jolín, isto é unha ocasión super especial, é un sitio, bueno, está no Viño do Trin, que está cos plastiquillos aínda. En fin, tentade non romper nada, que está, dá pena. Entón, cando me dixeron de vir tocar aquí, dixen, pois teño que facer algo especial, especialmente especial. Entonces, pois eu que sei, pensando, dixen que podo facer pois un regalo musical. Non tiñamos moito tempo, porque claro, fai 15 días non deu para facer un programa novo enteiro, pero sí que fixen un arranxo musical, entonces é un agasallo musical, un agasallo para todos os lucenses e, en concreto, para o auditorio. É un agasallo para este auditorio. É un agasallo, unha música, unha peza moi coñecida por todos vós, dun grupo emblemático de Lugo, que se chama Fuxan os Ventos. Para eles e para vós, con moito cariño, a sementeira.